Eu son fillo do último carboneiro de Larouco. Meu pai foi o último que fixo carbón en toda a comarca por aquí. Facíamos carbón no monte, meu irmão maior, meu pai e máis eu era pequeno. Con 3 ou 4 aninhos xa íbamos ao monte. Eu, por exemplo, con 3 ou 4 anos xa iba ao monte. Depois, con 7 ou 8, pois, cortábamos leña e queimábamos, ao pasar uns días, queimábamos e facíamos carbón e carbonilla por braseiros. Eu, despois, pois, claro, a vida foi meio fastidiada para a niñez, porque a miña mãe tuvo unha enfermedade, marchara de emigrante para Francia, e colleu e a vida foi fastidiada porque había que levala, non había seguridade social, e había que levala 3 veces a Ourense á semana. Entón, túveme que botar a traballar sí ou sí. Meu mestre, don José Vieites, fartouse, tiña os pés deformados, andaba con 2 muletas, fartouse de dar paseos á miña casa para que non me quitaran da escola, pero non houve maneira, túveme que botar a traballar, e con 12 aniños marchei e estuve traballando para a empresa Cachafeiro de construcción. Estuve con 12 aniños metido no túnel, estuve despois con 15 anos colgado na presa das Portas a 140 metros de altura, estuve metido na central frente a Vilariño, tamén máis de 1 kilómetro baixo terra, con todo colgado, estábamos ali centos de persoas dentro. A vida foi dura. Despois eu fume preparando como puden. Eu sempre me gustou moito ler, xa desde pequeniño sempre lín moito. Eu atopaba un cacho de periódico no suelo e xa me puñía a lelo. Sí, sempre. Eu iba detrás da casa do cura de Larouco, de don Bienvenido, que tiraba as revistas vellas que se tiña, e de feito hoxe controlo de santos e de todo. Eu vou ás igrexas que me gusta moito o románico, e vou ás igrexas románicas e vexo a Santa Águeda cos peitos nun plato, nunha fuente, e vexo o San Xoán ca cabeza cortada, vexo, eu que sei, todos os máis raros que hai de Sabo, San Lorenzo, ca parrilla, o San Sebastián cas flechas, e todo ben daquelo. Eu collía todas as revistas que tiraba o cura detrás da casa. Eu non sei se mas viu coller algunha vez e despois mas tiraba a propósito, penso que sí, que era moi pícaro e que facía eso, sí. Despois, pois, a vida anduve por donde puden, estuve no gimnasio, fixen artes marciais tamén desde neno, porque tiña uns amigos que eran profesores en Francia, e cando viñan a Larouco de vacacións enseñábanme. Despois estuve tamén no gimnasio ali en Ourense, fixen lucha libre olímpica, despois viñen pa aquí pa Vila Martín e casei aquí. Eu, de feito, sempre tuve moitas aficións. A miña afición sempre foi a investigación. Xa desde que neno eu iba ganando sueldo con 5 aniños na Arada das Viñas en Larouco, iba collendo pedriñas no suelo, iba collendo as micas porque brillaban, e os cuarzos porque tiñan aquela forma rara, que é un prisma hexagonal, pero entonces para min era como unha torre, e que será isto? E así foi un pouquiño a pouco aprendendo, e despois, claro, tens que ir comprando bibliografía, tratando con xente e todo, e teño estado en feiras internacionales de mineralogía, en congresos, teño publicados traballos de geología. Hoxe en día, estuve investigando tamén con compañeiros que facían o Atlas de Galicia de anfibios e reptiles, e temos un traballo publicado aí no Bierzo nos Montes Aquilianos sobre lacértidos, sobre lagartos e lagartixas. Estuve estudiando as orquídeas de Valdeorras durante 2 anos, as orquídeas silvestres. Quero te dicir que o meu mundo sempre foi, e claro, estou estudiando as rochas galegas, que me meteu a afición o comisario das Cuencas do Miño-Sil, o comisario de augas, da hidrográfica, Xoan Carlos Novoa, meteume porque eu, claro, o meu mundo eran os minerais e os fósiles, pero el meteume no mundo das rochas e sigo investigando tamén. Temos decenas de rochas galegas catalogadas, e é un mundo impresionante, porque claro, eu dedicándome ao mundo dos minerais, pois controlaba de minerais, pero de rochas un pouco nada máis. Sin embargo, hoxe pois vou polo monte e vou sabendo que aquí as rocas magmáticas cantaron o terreno e saen rochas ao lado que son alumínicas, pois busco os minerais de aluminio, porque que aquel calor cristalizaron, por exemplo, as taurolitas, as andalucitas, as cianitas, que dependendo da temperatura
temperatura, cuanto máis cerca da floración do magma, máis temperatura hai. Entonces, por exemplo, as cianitas cristalizan, fórmanse con 800 grados centígrados, e as quiastolitas ou andalucitas ao revés, a 800, e as cianitas a menos, a 400, 500, e así vas andando e vas tendo conocemento do que é o medio, de como foi o que tú estás pisando hoxe, como foi fai millóns de anos, e iso é unha satisfacción moi grande. Despois aquí en Vilamartín, pois, cando viñan para Vilamartín, pois o que fixen foi facer esta casa, fixen esta casa que as miñas mans, para non lle molestar a familia. Teño 3 fillos, o sogro e a sogra, xa non somos tantos, porque creceron e marcharon, pero daquela, pois, eu tiña os meus minerais e tiña as vitrinas pola casa onde vivía, ciscadas por onde podía, aproveitando os cantonciños todos, e parecíame que aquilo que non estaba ben, e collín e fixen esta casa que as miñas mans, todo o que hai feito fixen eu, as vitrinas, a madeira, o suelo, as planchadas botinas con cubos de masa, subindo que non tiña grúa nin montacargas, quero che dicir, fixen eu todo, e despois ao final, pois, collín e montei isto, e teño máis de 5.000 pezas expostas aquí, e teño aberto ao público, teño aberto aos nenos dos colexios, teño aberto a xente que sabe que está isto aquí e me chaman e veñen, pois, que che vou dicir eu, a veces grupos de médicos de toda España, porque teñen vindo desde Cádiz, Barcelona, Bilbao e de todos os sitios, coleccionistas de minerais de todo o mundo, veñen cambiar minerais aquí comigo. Despois, que che vou dicir, pois, xentes da Ribeira Sacra, grupos de bodegueiros que veñen aquí, viticultores, despois montañeiros, cantidade de autocaravanas, teñen vindo aquí 80 autocaravanas, e as xentes, pois, fago varios grupos e metos aquí tamén, e isto está, pois, gratuito, que eu non cobro nada, nin teño un bote para que me boten unha propina, nin nada de nada. O que quero é que, cando eu marche, que alguén se lembre de que isto está aquí e que siga estando, que non o desfagan os que veñan detrás, que quede isto e punto, e non máis. E o que eu sei, pois que quede vou no contando todos os días aos nenos que veñen aquí e as xentes que veñen aquí, non o guardo para min, non o teño encerrado nunha caixa forte, senón que está exposto a todos. Bueno, os minerais que teño aquí, isto teño de forma didáctica, é moi fácil de explicar, porque teño, por exemplo, según entramos, teño os minerais de Valdeorras por concellos. Despois teño os minerais máis destacados do que son as comunidades españolas. De todas as comunidades, vou... Por exemplo, pois, de Asturias, do Principado, pois, teño fluoritas e calcitas e baritas e tal. Da Rioxa, pois, unhas piritas, unhas tal. De Andalucía, pois, penso que teño de todas as provincias. E así vou xuntando. Despois teño outro apartado que é o das rochas. Teño un mueble con luz e teño as rochas todas almacenadas con cada unha coa súa ficha, onde encontrei, que había ao lado, como a descubrín, incluso con fotos do sitio, para que cunha referencia, ao mellor sai un monte que se é coñecido, por exemplo, Montouto, saco unha foto e marco ca flechiña, para que o que viña detrás, que a ficha esa xa sabe onde encontralo, as coordenadas xeográficas tamén as marco, e así, e despois teño... E aquí arriba, iso é abaixo, e aquí arriba, pois, cando chegan os nenos, pois teño totalmente didáctico, a escala de dureza de Mohs, desde o talco hasta o diamante, elementos nativos, tal cual aparecen os metales e os elementos nativos na natureza, azufre, cobre, plata, ouro, etc. Incluso con ferro, que é un meteorito, con níquel, que é outro meteorito, ou sea, elementos que aparecen aquí, pero algúns que viñeron da fora, porque o ferro aquí non o temos minerais para fabricar ferro, pero o ferro puro, ou casi puro, ven do exterior. Despois teño, pois, as formas de cristalización dos minerais, teño tamén, despois, os óxidos, os carbonatos, os sulfatos, os wolframatos, os silicatos, e así,
todo en grupos, despois minerales de chumbo, minerales de cobre, minerales de níquel, minerais de cobre, de ferro, de estaño, despois teño un grupo das variedades de cuarzo, as variedades de fluorita, as variedades de varita, e así teño todo, pois, despois teño as pedras preciosas, as semipreciosas, e así, pois, máis ou menos está montado, e teño, aparte teño unha vitrina exclusiva de casiterita, que é un mineral de estaño, que é das minas de Penota de Viana, que fun recollendo ata antes do 90, hasta 1990, hasta que explotou Rui Mateus. Mentre estuvo Rumás aí, eu iba por a mina periódicamente, casi todas as semanas, tiña permisos para entrar, deixábame recoller unhas pedras e tal, e por ali fun recollendo, e hoxe teño, pois, posiblemente sea a mellor colección de casiteritas españolas. Aquí veñen geólogos de todo o mundo a ver material, e teño cristais de 6 e 7 centímetros, cristais así de grandes de casiterita, de mineral de estaño. E así vamos andando, pouquinho a pouco, fomos andando. Por aquí, xa te digo, por aquí pasaron coleccionistas de todo o mundo, da zona de Baviera, de Alemania, de Austria, de Suiza, de Francia, de Portugal, de España, de todos os museos de España, de Vizcaya, do Museo de Ciencias Naturales de Barcelona, de todos os sitios, da Escola de Ingenieros de Minas. Moitas xentes importantes pasaron por aquí. Despois teño tamén, é destacable, un fondo marino do Devónico, con lirios de mar tamén, que merece moito a pena a visita para ver eso, porque é unha peza impresionante. Iso veu do Atlas de Marruecos, foi un regalo que me fixo un amigo. Bueno, os fósiles foron cambiados fai moitos anos, ata 1978 ou 79 por aí, eu tiña material, como digo, de casiterita, minerales de estaño, e con isto, pois, eu fixenme con mitad da colección, porque atopei no seu, porque non teño ninguna sola pieza comprada en toda a colección. Hai máis de 5.000 pezas, pero non hai ninguna comprada. Entonces, eu o que facía era cambiar o meu material por o que non tiña, e así, pois, fume facendo cunha colección de fósiles non moi grande, porque tampouco son eu moito de fósiles, son máis de minerais e de rochas que de fósiles, pero ibas a feiras ou tal, ou a congresos, e a xente levaba no maleteiro do coche para cambiar, e por non te negar, dicía, bueno, pois toma, dabas unhas pezas e eles daban a cambio os fósiles, pero non son moito de fósiles. Bueno, teño unha pequena colección de bonsais, de feito, eu penso que son dos primeiros de Valdeorras en facer un bonsai. Si, penso que fun dos primeiros, dos pioneiros que non teño coñecementos como hoxe teñen moitos compañeiros meus, porque seguiron estudiando e fan inxertos e fan... Eu son máis de outro método, eu collía os árbores, as árbores no monte, en sitios pedregosos e sitios onde lle diron moita caña, por exemplo, nas orillas das estradas, que pasan as desbrozadoras cos camións ou cos palas ou cos tractores e van desbrozando e van... Entonces, tens un arboriño aí que todos os anos é machacao. Entonces, eu, cando vi así tan machacao, collía o trío e metío como nunha enfermería e recuperaba e despois, pois, facía o que iba facendo os bonsais. Outras veces ibas por unha pista no monte e vías que meter unha pala para facer un cortalumes ou unha pista ou cualquier cousa, ou unha canteina, e vías que estaban deitados e ao mellor ainda tiñan un pouquiño de vida e xa eran árbores vellas e traíos e preparábos e así fun facendo. Teño máis de 30, teño cerca de 40 bonsais, sí. Bueno, fui un criador nacional, sí, estuve en Federal e fui un criador, eu gustábame moito, tiña o timbrado español, o canario, e tiña tamén o Gloucester, tamén me gustaba moito, eran dúas especies que me gustaron moito criar. Ora xa non, ora xa pasei o testigo e miña filla iría que o Miguel, o rapaz, son os que levan eso. Eu non cambiei moito nese. Fago máis cousas, eu estou de presidente da sección de arqueoloxía no Instituto de Estudio Valdeorreses, tamén son o presidente da sección de ecoloxía, levo as dúas, arqueoloxía e ecoloxía, e dedico-me a investigación arqueolóxica pois desde mediados do 70.
descubrín os petrolíferos en Valdeorras, menos unha estación rupestre que temos aquí, que descubriu Santiago Ferrer e máis Enrique Fernández González, que é o arqueólogo hoxe municipal de Lugo, e de Vilela, amigo noso. As outras todas descubrinas eu. Na década dos 80 empecé con Penar d'Auga, despois co Bosque, despois eles encontraron a Pena do Rallao ali de Éntoma, e eu seguín por aí, encontrei a moita altitud tamén aquí, a bastante altitud, a máis de 1000 metros sobre o nivel do mar, seguín encontrando, e teño moitos sitios localizados de... E despois, aparte, encontrei restos do Paleolítico tamén, que os publiquei, mandei os restos que apareceron en Machaos, John Arraederas, en toda a comarca, desde Seadur, desde Larouco, hasta Éntoma, hasta os límites con a provincia de León. Encontrei rederas e bifaces, que os mandei para o Museo Arqueolóxico de Ourense, pero antes estudieinos e publiqueinos, están publicados por Edicións do Castro, unha revista que publica o Grupo Larouco, de arqueólogos. Pois desde o Paleolítico teño traballos publicados de época romana, de época castrexa, teño de xeoloxía tamén algo publicado sobre minerais en Valdeorras, non sei, as miñas cousiñas por aí, pequenas cousas. Bueno, en Valdeorras hai moitas cousas que a xente non sabe, porque tú pois en Facebook unha foto dunha orquídea e dices, onde la compraste? Non, é unha orquídea silvestre que as temos aquí. Non sabía que había orquídeas silvestres en Valdeorras. Carallo, sí que as hai. Temos máis de 30 especies aquí. E non fai falta ir á Serra da Encina da Lastra, que é onde máis hai, nas rocas calizas. Pero vas a Larouco, vas a Seadur, vas a Chandoiro, vas a Outar de Pregos, vas a Prada, vas a 50.000 sitios, vas a Valdín, vas a Corzos, está todo cheo de orquídeas. Vas a Montouto, vas a todos os sitios onde poñes a vista todo ao redor, temos orquídeas, dependendo da época. Na beira da carretera indo para Quiroga, a finales de setembro, está Exidis spiralis. Son pequeñitas, son así de pequeñitas, son as máis pequeñitas. Despois temos o Limodorum trabutianum, que temos na Serra da Encina da Lastra, que chegan a ser así de altas, son preciosas. Cada orquídea é un mundo, porque cada orquídea para polinizar os insectos nelas é a cousa máis extraña. Unhas emborrachan o insecto, cando vai a vixiña ali, emborrachan o insecto con un líquido que teñen dentro, para que quede cerca, sale o insecto toliño, e queda cerca e poliniza xa ali ao lado. Outras, para que, como non teñen polen, ou sea, como non teñen nada que lle chama a atención, en olor nin en nada, estas, chamámoslle das avelliñas, ven o macho da abella e fai unha falsa cópula encima porque pensa que é unha femia, polo olor e pola forma. Cada unha arréglase, outras teñen como un velliño dentro do que é o interior da flor, están collidos, e ao tocar a abelliña ou o insecto, ou a mariposa, ou a mosca, ou que vaya a polinizar, toca dentro, e dalle un golpe, soltas o muelle, dalle un golpe na cabeza, e queda tontiña, e poliniza ali mismo. Entonces tú, despois, cando vas buscar certo grupo de orquídeas, tens que mirar o que vas buscando fijamente, porque, por exemplo, unha itálica, búscala, já hai campos de itálica, por exemplo, hai praus que está todo o prau cheo delas, e o prau do lado, e outro prau, pero, sin embargo, vas a Trabutianum ou a Abortiva e teis o Limodorum trabutianum e o Limodorum abortivum, teilos xustos, todos quietiños, xuntiños nun cantonciño do monte. Miras por onde queiras, non atopas máis que aqueles. Por que? Porque polinizaron el xustiño. Iso, a natureza enseñaxe cantidade de cousas. Despois, que máis temos en Valdeorras que non se sabe, que a xente non sabe? Pois
Temos unhas covas na Serra da Encina da Lastra que son impresionantes, naturalmente hai que pedir permiso para entrar, pero hai grupos de espeleoloxía que poden levar a un. Temos o alimoche criando, hai nidos de águia real en Valdeorras, hai treparriscos, que é outra ave moi fermosa, hai cantidade de cousas. Despois en xeoloxía, pois en xeoloxía isto é un mundo, porque podes andar moitas comunidades a encontrar tipos de rochas diferentes, pero Valdeorras é un paraíso das rochas tamén. Temos, eu que sei, pois está a falar, tú móveste por Galicia e tens granito. Chegas a Valdeorras, tens granito, tens dioritas, tens neis, tens conglomerado, tens rocas calcárias, como a caliza, tens aragonito, tens dolomitas, tens filitas, tens pizarras, tens cantidade de rochas aquí, todo o que queiras. Este é un mundo impresionante. Bueno, aquí Castros, o mundo da arqueoloxía en Valdeorras é o dorado do mundo romano, porque temos moita explotación aurífera, temos restos dende o Paleolítico, porque estes restos que atopare eu databan de fai 80.000 anos, máis ou menos, que collo musteriense, pero despois sigues andando no camiño hacia hoxe, desde fai 80.000 anos hacia hoxe, e teis atopar restos de todas as épocas, teis enterramentos megalíticos, hai necrópolis megalíticas en Valdeorras, en todas as cumes do arredor estamos cheos de mámoas. Despois teis o neolítico tamén moi ben representado, e o bronce. No mundo castrexo temos bastantes decenas de castros. Despois da época romana temos a vía 18 que cruza todo Valdeorras, de poniente a naciente, con xacementos cada 100 metros en algúns sitios. E xacementos impresionantes porque temos o da Rúa Vella, que aparece un capital así grande, corintio, en mármol blanco. Un capital desa categoría é dun edificio público impresionante tamén. Iso tamén merece moito a pena de destacar. É do mundo romano, pois, que xacementos hai nos pilas. Incluso, se nos botamos contas da riqueza arqueolóxica de Valdeorras e comparamos con outros sitios, por exemplo, en Vigo, na isla de Toralla apareceron mosaicos, en Lugo apareceron mosaicos. Onde máis apareceron mosaicos? En Valdeorras. En Valdeorras temos varios xacementos con mosaicos, non é que só apareceron na Cigarrosa. É que todos os días, todas as temporadas, non todos os días, pero todas as temporadas están arando sobre mosaicos nas viñas de Valdeorras. Porque os hai en Petín, hai os en San Miguel do Outeiro, hai os en máis sitios. E salen as teselas para arriba cando se ara. Iso dá unha riqueza, dá unha categoría. Cando estuvamos excavando no ano 91 aí o xacemento de Vila San Salvador na Proba, frente ao Jale, e apareceu unha cloaca máxima, que é o desagüe general de todo o xacemento, apareceu que era un paso de persona, que medía 1,50 m por 40 e pico de ancho. Unha cloaca desas, un desagüe deses, fai falta o sea, cando construyen, ca bóveda e todo, que dá moito traballo construílo, cando construyen é porque hai moita vivenda. E de feito, pois temos máis de diámetro, de norte a sur, pois debe ter aproximadamente 200 metros, chega desde o río Sila hasta por encima do Jale. E de naciente a poniente, pois igual, de este a oeste, pois igual ten outros 150 metros, sin exagerar nada. E aí estuvamos excavando e saliu-nos de todo. Saliu-nos a vía 18, saliu unha vía secundaria que marchaba polas casas baratas, por Calavagueiros, para as casas baratas hacia Éntoma, e a vía 18 hacia a Serra da Encina da Lastra. Ese escavei eu. E había dous estratos, había un primario e outro despois da época do século IV, da época de Constantino e dos fillos de Constante e Constancio, que apareceron monedas e apareceron ferraduras, ou sea, ferraduras, tachuelas das botas dos soldados, apareceron cantidade de cousas. Iso é un asentamento tipo Vicus, que non é un asentamento tipo villa. Un asentamento tipo Vicus é un asentamento que é un pueblo, non é un pazo
cas caballerizas e ca palleira. Claro, iso... E aí quedou. Con isto. Pois non o sei. Non o sei porque é como un da investigación a dorminarás, tense que querer, sabes? Eu non sei, eu teño 3 fillos, teño 2 fillas e un fillo. Son moi sensibles a todo, gustalle moito a natureza, gustalle moito os animais, de feito sacan os fillos e en vez de ir para o centro dunha ciudad, pois se poden, lévanos ao campo, enseñanlle o que eu lle enseñei a eles e todo, pero non sei, isto non sei que futuro pode ter, non sei que futuro, a ver, a mellor algún concello por aí que se queira facer cargo co tempo, pero se non eles mesmos, a mellor, entre os fillos que se releven e que vayan enseñando isto. Eu non me gustaría que quedara aí parado cando eu non este. Non sei, o futuro non sei. Non é moi doado.